Ai. Xa se ven queixando, ou? Home, pero usted non ve onde tiño que vir. O ver, Lizardo. Calquera día se veño nun taxi desde alá. Que tal, hombre? Como andamos, Lizardo? Como Mal, andamos? coño, mal. Da gusto con usted todos os días mal, hombre. Todos os días mal. Non hai día que veña ben. Claro que anda lendo. Anda coa prensa do corazón. Anda con papel cuché. Ya, está usted moi posto na prensa do corazón, Verdad, Generosa compra moito deso. Andaba yo tanto aquí Son moi boas para encender o lume, Pero serán palero, non para encender o lume. Buah. Bueno, igual andaba yo tanto aquí un vistazo a unha revista, home. Que, por certo, Que pasou? que signo é usted? Que signo? Sí. Que signo? Home, non sei, se podo escoller o de multiplicar, que sean para aumentar as cousas, non? A ver, o signo do zodíaco. Do que, ó? O nabo, Lizardo, que día naceu, veña? Dios, Eu nacín polo San Antón. Polo San Antón. Por de Pado, non por outro, Sí. Xa sabe como di o refrán. Que refrán? San Antón, San Antoniño santo que non bebe viño, dame forza no carallo como o porco no fociño. Que ven eso a meter eso aquí ahora? Pero que ven eso aquí? Que? A que ven eso? A pensar que a xente non sabe o que é o fociño. Xa, yo San Antonio. Vale, igual. Se naceu polo San Antonio, entonces vamos a ver, é usted Géminis. Como? Pero eses son os que andan espiando os teléfonos, carallo. Non, hombre, non. Iso é o Pegasus. Bueno, carallo, Está bueno. Usted non ten ni idea. O Pegasus é un camión que ainda ten... Mire, meu cuñado ten un Pegasus, debe ter 40 anos, 3 millóns de kilómetros e arranca la primeira. Mete a chave, ras. A ver, o camión é o Pegaso. Sí. Este é o Pegasus. Pegasus. Pero usted non ve as noticias, home. O Pegasus é o programa espía co que lle espían os teléfonos ao presidente do gobierno e aos ministros e estes todos. Carallo, pois agora que o digo Claro, eu. non está Ali usted. no pueblo teño eu 3 Pegasus de carallo. 3 Pegasus? O eu, María Carmen de cima, Genoveva e Maripepa. Séntanse a mañá ali no banco que puxo a Diputación. O eu, botan o día ali, onde a plaza do pueblo, mire. Saben a que hora vou pa taberna. Claro. Saben a que hora veño da taberna. Saben as torbiños que tomo, carallo. Ya. Eso, non pasa un rato Dios. polo pueblo que non controlen. Non perden detalle. Dios, Mi madriña son querida. Pegasus. Bueno, pero usted non se preocupe pelo tema Pegasus. O teléfono non creo que lle van a espiar, que total... Nah. Non sei nin se funcionará, pero bueno. Eu, miro, o teléfono xa non traio nin comigo. Ai, non? Eu deixo ali a Generosa na cociña, desbloqueado. Sí. Pois digo unha cousa, se me van a espiar, polo menos que sexa alguén de confianza. Que lle parece? Home, sí, a verdad que ten usted razón. Polo menos que queden os secretos internos que queden na casa, verdad? Claro. Claro. Bueno, pues mire, xa que estamos, se quere, leo yo que pon aquí de Géminis, e así sabe usted o que lle depara o futuro. Bueno, xa vai pero sabendo que vai vir. Que me depara o futuro sabe o Generosa. Como sabe, Generosa? Mire, ela é a que ten a tixola polo mango. Ela é a que me di que roupa teño que poñer á mañá. Bueno. Ela é a que jarda a chave da bodega. Menos mal. Ela é a que di o que imos xantar e o que imos cenar. Mire, por exemplo, mañá para xantar temos sarandonga. Sarandonga? Sarandonga, nos vamos a comer. Ela vai, xa empezamos co baile. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 yo ya me cantar. Vale que... Dios. Usted yo baile, este é unha alegría con usted. Dase conta. Mi maca alegría. Xa había tempo que non bailaba. Sí, usted últimamente. O sea, a ver, deducín que mañá come usted arroz con bacalao. Cuchibiri. Dios. Bueno, mira, igual, Sí, vamos a deixar señor. o horóscopo que non femos nada. A ver, veña. Cuchibiri. A que ven? Viña algo ou solo ven a bailar, pintar o indio? A ver, dígame. Veño porque últimamente estou moi preocupado. Sí, dígame. Non sei se non estarei perdendo algo a memoria. Ten pérdidas de memoria? Sí. Bueno, a ver, agora a súa edad é normal ir perdendo un pouquiño de memoria, eso tampouco é relevante. Xa, pero estou preocupado. Que síntomas ten? Pois vamos a ver. Eu estou nunha conversación Sí. con calquera, como agora con usted. Sí. E de repente, na mitad da conversación, esquéceme de que estaba falando, e falo de outra cousa. Xa, entendo Sí. que lle pasa, entendo. Aproximadamente, desde cando ten usted este problema? Que problema? Ai, pois estamos vos, non? Dios. Que problema? Non sei, digo eu que... Está usted pior do que eu pensaba, Ai, Dios mío, vou morrer, xa o sabía eu. Que vai morrer? Dígame a verdad, non me engañes, Que se vai- vou morrer, dígame. Pero vai morrer, home, da memoria non morreu ninguén, home, que se sepa. Esté tranquilo, que lle voulle dar un tratamento para o tema ese, vale? Bueno. Vaime tomar usted unha pastilla unha vez ao día. Outra pastilla. Vale, está vitamina D. Vitamina D. De quen? Mire, tome 3. No, tome 4. Mellor, tome 4 que van en 3.
Manga e as 4. Que lle mando antes da comida ou despois da comida? A pastilla. Sí. Pa ben, ao tomar un viño, por riba do viño. Tómelle unha pastilla Hostia, desta. logo vou tomar máis de Toma. 4, Vai cumprir, voulle mandar aí, se lle vai aí. Vai anotado aí o nombre, Memoril forte. Memoril forte, vale, pois pa que... Isto entrará polo seguro, ou? Sí, as pastillas Non son... te de pagar, te de pagar. As pastillas son de balde, sí. Bueno, ainda As menos pastillas mal. son de balde, ó. Bueno, pues vamos lá a ver si ainda está a farmacia aberta. Gracias, A ver, ¿Qué pasó? as pastillas sí, entran polo seguro, pero a consulta tirá que me pagar a fatura. Digo eu, son 100 euros. Que factura? Esta fatura. Non sei se lle comentei que teño, ás veces estou na mitad dunha conversación e olvídeseme do que estaba Sí, falando. sí. E non me... Pero xa me estaba dixo. contando o pejazo do meu cuñado, home. Pero que me diga o Ten 3 cami- millóns de kilómetros e pasa aí tío va a primeira. No, pero Eso falta sí de que factura. era un camión. Bueno, marcho. Pero- Non me acordo, creo que teño que ir ali onde gallo. Pero a fatura, hombre. Gracias. Viste? O que non lle interesa non lle acorda. Mira o morro, tío. Cuchibiri, cuchibiri. Arroz con bacallao que vai comer Lizardo mañá.